atienda y o que proceda. La señora Díaz, tenga palabra. Gracias, señor presidente. En primer lugar, agradecer los votos de la señora Iglesias, de la señora Adán y, por supuesto, de la señora Vilán. Lamentar, ¿no?, que, una vez más, de manera teimuda, o Partido Popular insista no erro, ¿no? Eu, a verdade, claro, si omitimos parte, señora Rodríguez, do que contempla a norma, claro, efectivamente, que non, ainda que fora eu moi hábil, sería complexo, falei, intentei meter algunha das cuestións, claro, que é demasiado complexo, si é certo. Agora ben, eu tamén quero plantexar algunha cuestión, e é que vostede fala como nese aspecto positivo que se ten defendido respecto da norma. Claro, vostede di que unha norma do século XIX, efectivamente, pero, home, tampouco nos quedamos no XIX. Estuvo suxeita a distintas mudanzas, pois senón estaríamos un pouco mal, non? Quero dicir, entón, había necesidade de mudar esta lei? Sí, había necesidade. Era esta reforma que precisábamos? Nos creemos que non. O debate que queda inserido nesta cuestión é o que a todas as voceiras explicitaron, que é que facemos con a investigación penal. Cedémoslle o protagonismo, o patrimonio da investigación á Fiscalía ou non? Mantemos o modelo que estamos defendendo cedido á Xudicatura, e, como decía agora na parte final a señora Vilán, imos a tribunais de defensa dos dereitos fundamentais ou non? Por tanto, este era o debate que se esperaba por parte da sociedade e por parte da comunidade xurídica. Pero, por outra banda, señora Rodríguez, vostede sabe, como a min, que, claro, as penas de telediario vostede falaba, non? Ben, pero vostede sabe que hai escaso tempo o señor Blesa dictouse un sobrevimento libre respecto da súa situación xurídica nunha parte da súa, é dicir, particularmente do tema do banco en Miami, e ata a xente lega causou alarma social, un sobreseimento libre, non provisional, libre. Estamos xogando con cousas relevantes. E eu digolle que vostede di que a norma, claro, a norma que tiñamos dispuña dun mes. Claro, señora Rodríguez, pero se vostede me fala das realidades que temos, vostede sabe pola experiencia que temos que en seis meses nun xulgado, permítanme a expresión, non se move un papel. Digo, pero para facer eso de axilizalo é moi sinxelo, poñan medios. Que o que piden, mire, todos os manifestos dos xuices e xuizas decanos de todo o Estado, o que están pedindo todos os profesionais. Isto que vostedes din, que vou xa aproveitar para... Non podo aceptar esta engádega. Por que? Porque piden máis medios materiais económicos cando xa o dixen ao principio. O problema que ten esta norma é que a custe cero. Isto foi o que... Isto vai en sentido contrario do que o Partido Popular fixo na norma. E, insisto, custe cero. O único que permiten son movimentos de postos. Nada máis. Pero, insisto, sin incrementar un céntimo de euro. Por tanto, non nos fagamos trampas, ¿no? E, claro, para facer unha norma realista, pois, efectivamente, xa que estamos no século XXI e queremos unha xustiza moderna, pois temos experiencia de abondo para saber canto se tarda en instruir unha causa sinxela e unha causa complexa. A norma, Díaz, vaya rematando, ten aspectos positivos. E pronúnciese sobre a emenda, por favor. Xa o dixen que non, xa o dixen que non o admitía. Por tanto, hai algún aspecto positivo da norma? Claro que o hai. Por exemplo, todo o que ten que ver, que nos ven todos os anos das memorias da Fiscalía respecto de un volumen inxente de expedientes que se incoan sin autor coñecido, bueno, pois a norma incorpora pois xa yo digo, para que vexe que non son nada sectaria, pero claro, o aspecto central da norma, dende logo, é moi lesivo. Por tanto, agradecendo os votos favorables do resto das voceiras, non podemos admitir a engádega do Partido Popular. Moitas grazas, señora Díaz. Pasamos á última das...